Continúa a inestabilidade, o desemprego, o exilio económico na procura de traballo, a temporalidade e a estacionalidade. Mentres afrontamos con medo o pago do aluguer e das facturas, os noticiarios véndennos que a nova crise será un problema a superar xuntas. Mais preferimos apagar o televisor para toparnos nas rúas. Xa non cremos que o empresario pode ser o noso amigo e sabemos que os nosos intereses non son os seus. Sabemos tamén das posibilidades da nosa terra, do noso mar, do noso monte. Sabemos que non temos por que ser un deserto industrial e converternos nun parque temático. Nós dicimos que é o momento de non poñer a cara amable, de encher os muros cas nosas verbas, de berrar outra vez nas rúas que a xuventude galega segue en pé, de erguer ben alto a bandeira azul e branca. Tendémoste a man para defender xuntas os intereses do noso país. Este 24 de xullo é a hora de continuar sumando, de seguir camiñando, de combater a precariedade construindo Galiza.